Ben, boas tardes, grazas a todos e a todas por estar aquí. Non é a primeira vez que estamos sentados nesta mesa. A primeira vez que nos sentamos foi para falar de toponimia da parroquia de Nois, e hoxe estamos para falar da propiedade da terra, para Antonio Sisto, que nos vai explicar como a terra vai pasando desde o século XV de mans eclesiásticas e de nobres ás mans dos labregos que eran quenes traballaban. Me encargaron de presentar isto, e a verdade que escribí moitos folios, pero pensei que ao fin e ao cabo está hasta agora, non me fixestes nada malo como para ter que castigarvos con todo isto. A Antonio Sisto non é que non o quero presentar, é que o conocedes todos, é un enamorado da súa parroquia natal de Nois, é un estudioso da súa parroquia, da toponimia, da terra, é un historiador local, que ainda que moita xente pensa que é despectivo, non? Os historiadores locales, os que fan a historia en mayúsculas, baseanse moitas veces nos que facemos historias locales para chegar a conclusións máis grandes. Bueno, na miña introducción, que vai ser breve, dúas cousiñas. Eu quería falarvos dun documento que se coñece como o Diploma do Rei Silo, que tamén os entendidos din que é o documento máis antigo de España. Foi redactado no ano 775 por este rei Silo, e trátase dunha doazón que fai o rei para que se cree un mosteiro. E vamos decir donde se crea ese mosteiro. Dice, para que lle désemos un lugar de oración na nosa terra, que está situada entre o Eo e o Mas, aquí nesta zona. E despois delimita as zonas. Dice, delimitando pola casa do campo na que viviu o noso meleiro espasado. Se alguén se dá conta, hai un regato pequeno, pero ainda hai, que desemboca no Masma, á altura do Pozo Mouro, que é o regato espasando. Probablemente o nome dese señor espasando veña dese regato. E despois sigue dicindo, e polo Mar Negro. Evidentemente non se está referindo ao Mar Negro, pero no documento, no tomo de Lorenzá, cando se fala do Pozo Mouro, que todos coñeceredes, titúlalo co nome de Portus Nigrum, o Porto Negro. Probablemente, cando ele fai referencia no Rei Silo a Mar Negro, se esteña referindo ao Pozo Mouro ou Portus Nigrum. E despois dice, e xunto, isto é o que nos interesa, e xunto ao monte que se chama Faro, que se coñeceredes algún monte que se chama Faro de cerca. Non será esta a última vez que vexamos o nome de Monte Faro. Nun documento do 5 de xullo de 1077, que aparece no tombo de Lorenzá, un matrimonio composto por García Enríquez e a súa dona Cristina doan a vila de Marzán ao mosteiro de Lourenzá. Na documentación, que está en latín, que non vos vou ler, porque pronto é mal o latín, unha traducción libre viría sendo a vila chamada Marzán, non sei se coñecedes Marzán, entrada de Foz, subtus Montefaro, debaixo do Montefaro, propia, pertencente á sede episcopal minduniense, discurrente, dice, a Eclesia Santi Jacobi, é dicir, que está ao lado da igrexa de Santiago Ripamasme, que sería Santiago. Volvemos a ver o termo Faro nun documento do 21 de agosto de 1096, que xa vos interesa máis, porque esta vez si fala de nós. Neste documento, o rei Afonso VI, na voz do seu xenro Ramiro de Borgoña e da súa filla Urraca, ceden a metade da propiedade que tiñan aquí en Nois ao Cabildo Catedralicio de Mondoñedo, que estaba radicado en San Martiño de Mondoñedo, e nese momento estaba sendo rexido por Gonzalo Froila, que pasou a historia como San Gonzalo. No documento, este xe hai que ler en latín, dice: Meditatin Ecclesia Santi Giuliani de Nois, que ave e acente litore maris interburerum et aureus subtus monte Aquilare e Monte Faro. É dicir, a metade da igrexa de San Xiao de Nois, que está pegada ao mar, entre Burela e o Ouro,
baixo o monte Aguiar, que podemos decir onde está, moito mellor que a mí, é o Monte Faro. Este Monte Faro volvemos a topar no apeo, no catastro marqués de Senada de 1753. En concreto, na resposta á pregunta 3, que fala dos lindes parroquiais, dice, sigue por la parte del norte, por la ribera del mar, hasta el sitio donde cae el agua del río que llaman Baxoa. Moi ben. Eu leo tal como puxeron eles en 1753 e Antonio Correxo. El río que llaman Baxoa, desde cuyo sitio continúa a la cruz que llaman de la medalla. Volve a corrixir, pero tengo que decir. Sí, no, actualizamos. Sí, actualizamos, dice. Cruz que llaman de la medalla, atravesando el camino real que viene de la feligresía de San Pedro de Cangas y va a dar al marco de la cova de Faro y sube monte arriba hasta llegar al marco que se halla en el sitio de Pico de Faro. Algún día nos tenemos que preguntar por que se chamaba ese Monte Faro. Hai outro Monte Faro que sabedes que está na entrada da Ría de Viveiro, que probablemente fose o que o seu nome indica, un faro que servise para os navegantes que entraban a Viveiro na época romana. Pero vamos a deixar aí. Agora remato con un documento que a mellor vos parece máis cercano a vosotros. De 1820. É que os que investigamos documentos do século XVI e XVII, cando se fala dun documento redactado o 27 de xaneiro de 1827, é como onde pola tarde, non é onde pola tarde. Bueno, este é un foro que fai a iglesia daqui, de Santiago, de San Xulián de Nois, a un señor, a Manuel do Río, vecino de Trasmonte. Afora de todas as propiedades que a iglesia tiña nese momento, a iglesia de aquí. E dice, tiña un ferrado no sitio, volvo a ler documentalmente, no sitio Fonte Casera, que é Fonte Castra, situado na veiga de Candín. Por que nos interesa esta finca? Fixámonos con que limita. Limita esta finca con propiedades de Xosé Fernando, que é un vecino de Fazouro, limita coa Ribeira do Mar, limita con propiedades, entre comillas, de don José Cora, vecino de Vivero, que cultiva Manuel do Río. Fixados, aí o traballador non é don José Cora de Vivero, que é un potentado que ten aforada unha propiedade, sino que quena traballa é Manuel do Río. E por el mediodía, en hacienda de don Francisco Pillado, que é da casa de aquí, da casa de Cobas, que cultiva Juan das Seiras. Outra finca que lle afora é un medio ferrado no sitio do Mortullo, que sabemos nos ben. Outra que limita tamén con propiedades de Francisco Pillado, volvemos a ver a mesma casa, no sitio da Escaleiriña, que está situado na veiga de Realonga. Aí afora lle medio ferrado que limita con propiedades de don José Moscoso, casa de Fontal, don Ramón Rebellón. Este Ramón Rebellón, se algún día alguén vai a Marzán, bueno, que caiga ser un Rebellón ou día un Rebellón, que ven dunha casa que había en Marzán, que era a Casa Grande, chamase así a Casa Grande. Ali había canónigos que estaban en Montañedo, que despois pasaron a Santiago. Son Álvaro, Vasco Rebellón. Se algún día vades á igrexa de Foz, veredes un escudo, ese é o escudo da Casa do Rebellón, porque tiñan fundada ali unha capela, a Capela da Concepción, e como vedes, aquí tamén tiñan propiedades. No sitio de Meao, que está na veiga de Arolonga, tamén afóralle medio ferrado, e este limita con propiedades de la casa de Guimarán, de Ribadeo. Tamén estamos falando do San Leo, unha das casas máis poderosas económicamente de Ribadeo. E remato, porque non me viñestes a escoitar a min, dando vos as gracias por estar hoxe aquí, e sobre todo a Antonio, insisto, polo traballo que está a realizar, e por colaborar sempre que lle pedimos para o Eduardo, para o Cal, pido un forte aplauso. Boas tardes a todos, gracias por vir, gracias tamén a Eduardo por
convidaron a ver máis e darme a oportunidade de falar do que tanto nos gusta que é Nois. En segundo lugar, tamén dar as gracias a toda aquela xente que me abriu os seus arquivos e me deixou ler os seus testamentos, porque ainda que a terra hoxe en día non ten a importancia que ten, pero bueno, andar preguntando cando se comprou unha finca, quen a comprou, por que, ainda que as súas reticencias. Entón, gracias tamén a esta xente. Eu vou falar da propiedade da terra, entendida a propiedade da terra, cando falo da terra, a terra vai ser un conxunto de labradío, regadío e monte. Hoxe en día, agora mesmo, falar da propiedade da terra non é moi alentador. Os que nacimos alrededor do 1970 somos os primeiros que non traballamos directamente a terra. Baixo o meu punto de vista non se fixo axeitadamente o relevo xeracional. Entón perdeuse a memoria histórica da importancia que ten a terra. Por exemplo, nos montes, os infantiles nos que andan nos montes teñen 70 e 80 anos. Pero para ver a importancia que ten a terra, hoxe no futuro de Nois, máis ou menos, se ve que vai tirando a un uso residencial. Non cabe máis que fixarse un pouco e ver que as casas de Nois, as casas vellas de Nois, están situadas á beira do camiño e no peor da finca, é dicir, subordinadas á terra. Fixaron o importante que era. En Nois, hasta os anos 90, máis ou menos, non se centraron a casa na finca. Tamén unha cousa que cambiou a terra, cambiou incluso os colores. Ahora vemos todo color verde eucaliptus no monte e color verde campos. Pero antes, en outubro, a terra volvíase negra, marrón, porque se labraba o trigo. No verán misturábase o ocre do trigo xa madurado para recoller co verde intenso do maíz que estaban regando para recoller en outubro. É dicir, que incluso o color cambiou das terras. Bueno, para entrar un pouco en materia, vou dar unha... Claro, hai que empezar a falar sobre algo de base. Vou dar unhas pinceladas para ponernos un pouco en antecedentes. A Igrexa, en Nois, sin lugar a dudas, a Igrexa, eu creo, nos falou aquí suele pasar cando estás falando. Bueno, por tanto, o clero secular, que eran os bispos e os párrocos, como o clero regular, que eran os monxes dos mosteiros, foi, sin lugar a dudas, a grande propietaria das terras en Nois hasta a desamortización. A finales do século XV, descabezada a nobreza, ou ben por exostizamento, como lle pasou ao Pardo de Cerda, nesta zona, ou ben desterrada voluntaria, máis ou menos voluntariamente, á corte de Castela, vai surxir aquí unha fidalguía que vai ocupar este vacío de poder e exercer unha función intermediaria entre o campesinado e o clero. Esta nobreza vai se surtir dos segundós das casas nobles, de escudeiros, dunha corte de burócratas, o sea, curias, escribanes, alcaldes e xustizas. A mediados do século XV vai se poñer de moda a creación de vínculos e maiorazgos. Desta forma, a fidalguía vai unir as súas fincas que van pasar dunha xeración a outra sin dividirse. Mediante casamentos van aumentando a súa base territorial e o seu poder. Mentras, os labregos o que fan é dividen entre partes iguais as poucas terras que teñen entre os seus fillos. A mellor isto non entendemos ahora desde o punto de vista actual, tanto minifunto e tanto, pero o que se trataba de facer era que o labrego tuvera un pouco de regadío, un pouco de monte e un pouco de labradío para poder sobrevivir. E justamente buscar, ou tratar de buscar unha noiva que tuvera outro pouco de terra, outro pouco de monte e outro pouco de regadío. Como nos dicía Castelao, sabemos que os ricos se casaban por interés. E Castelao, como nos dice, o gran Castelao dicenos nunha vineta, se fora rica, queríasme máis. E contesta, non tiña por que quererte menos. O que nos indica que, por exemplo, en Nois, casáronse os queixeiras cos murás, os carpaciles cos de fiscal, os das coruxeiras cos amantes,
os caseiros e as covas do lugar novo, quero dicir. Pero esta división, o que vai provocar a longo plazo, é unha crise, e se van a aparecer nombres que están nas escrituras vellas de nós, como os Almuína, os Barata, os Villarmea, os de Val, os Macedas, todos eses nombres aparecen nas escrituras vellas, foron se perdendo. Os fidalgos e o clero non van traballar a terra, como dixemos. Entón, a terra traballa co campesino. A forma de contrato que hai vai ser o contrato do foro. O foro é un contrato a moi largo plazo, normalmente 3 vidas de reis e 29 anos máis. O foro divídese en dominio directo e dominio útil. O dominio directo é o dereito a percibir unha renta, e o dominio útil é o dereito a dirixir unha explotación e dispoñer dela libremente, salvo en cumprir o pago da renta. Entonces van os fidalgos e a Iglesia van saber deste contrato foral para levar as súas terras. Tamén hai arrendamentos a máis corto plazo, normalmente 7 anos, pero ao final van a ser casi perpetuos tamén. No 1763 vai haber unha problemática, porque hai moitos foros que se van acabando, hai unha problemática dos despoxos. Entón é un logro da fidelía que logra unha real provisión de Carlos III que impide os despoxos e impide que o dominio útil revirta sobre o dominio directo. O que isto vai facer é de facto que o foro faise perpetuo. Vamos definir un lugar, chamase antes el lugar o heredamiento. O lugar do heredamiento é unha explotación ou porción de terras, como falamos, de monte, labradío e regadío, acasaradas ou aforadas a un labrador por unha sola pensión. Nos libros de caixa das igrexas, además dos fidalgos, vai aparecer o nome do lugar, quen o leva e a cantidade de renta que paga. Nunca vai haber referencia ao terreno que é, non hai referencia territorial. E o que se interesaba era a renta. A súa vez, o seu campesinado pode dividir o dominio útil. Entón aquí vai surgir a figura do cabezaleiro. Meu pai era unhas fincas e a súa vez vai nas dividindo. O seu dominio útil pode se dividir. Entón surge o cabezaleiro, que é o encargado, normalmente entre familiares, de recoller as rentas e pagarlas, unha sola pensión. Eso é o cabezaleiro. Nesta época, curiosamente, acaso unha contradicción. O 10% dos propietarios tiña o 80% da terra. O sea, no índice de Gini é casi cercano a 1. O índice de Gini mide a distribución das cousas. O sea, moi cercano a 1. Un é cando unha sola persona ten toda a terra e 0 é cando está todo dividido igualmente. Pero, aunque había poucos propietarios, é o que vos digo desta contradicción, que aquí xa había moito minifundio, porque vos falo, incluso os vínculos, por exemplo, a Casa de Covas, incluso os vínculos non eran unha sola terra grande, era un pouco de terra, neste caso bastante, monte e máis regadío. Coa chegada ao poder dos liberais van tratar de levar a cabo unha reforma agraria, suprimindo os señoríos, a desvinculación do maiorado e a desamortización, para tratar de convertir a propiedade feudal e compartida, que había esta unha propiedade plena e burguesa. A desamortización de Mendizábal, vamos a definir, de Mendizábal, de Madoz tamén, como un proceso largo, mediante o cal os bens da Iglesia, os chamados maus mortas, van ser nacionalizados polo Estado e transferidos a particulares mediante subasta, o objetivo claro de obter ingresos para facer fronte ao endeudamento do Estado. Esas cousas non cambian moito. Ademais, a desamortización vai consistir maioritariamente nunha transferencia de rentas e non de terras. Nesta época, os labregos non van poder acceder á propiedade, porque primeiro estas grandes subastas van a celebrar en Madrid, Lugo. Entonces, nesta primeira, estamos falando acerca de 1940 para diante, os labregos non acceden á propiedade. Entón, que vai comprar estas terras?
Pois estas terras van a comparar, sobre todo, comparadores de extracción urbana sin relación coas terras que compran. Son xente de profesións liberais, abogados, comerciantes, que van poder pagar con títulos de deuda. Xente que ten comprada deuda vai poder, quero dicir, non habrá que comparar nesta época incluso era realmente caro, pero os fidalgos, esta xente que tiña títulos de deuda, podían canxear os títulos de deuda por a propiedade. Entón, así sí que era bastante asequible. Ao quedar sin resolver a propiedade da terra durante a segunda metade do século XIX, vai dar lugar a unha longa polémica foral que incluso deu lugar a mortes moi criticada por políticos e, por exemplo, por Castelao tamén. Nesta polémica foral hai dúas posturas claras. Unha é a reversión, que significa que a unificación dos dous dominios en favor do dominio directo. E a redención, que foi a que se acabou a que ao final triunfou, é o recoñecemento do dominio útil mediante unha indemnización ao campesino. Pero tamén había unha posición máis radical que era a abolición, non pagar nin que quedara para os campesinos sin pagar ningún beneficio. E ao final, isto non se solucionou hasta a Lei de Reducción de Foros de 1926 de Primo de Rivera. Isto é así grandes trazos en xeral. E agora vamos centrar un pouco na xente de Nois, no máis propio. Vamos falar da Casa de Covas. A Casa de Covas foi un vínculo e a maiorazgo creado en 1569 por Fernán Díaz de Bahamonte. O escudo que hai na Casa de Covas, case con toda a seguridade, dos Bahamonte. Despois será pillado, pero foi que este señor vinculou 5 hectáreas. A casa, a Sousa de Covas, Teixoeiras, Barreiro, Parafita, Recil, Vintueiro, Morneira, Cadoira, Casa e Cortiña do Piñeiro, Sobor da Fonte de Trasmonte, Covelo, Traleira, Fonte dos Casás e o Monte da Pedreira. Ese xa é do vínculo, o Monte da Pedreira que chamamos agora Monte de Covas. 5 hectáreas, pero fixados cantas fincas, o sea, incluso os vínculos, quero dicir, ao minifundio que había xa. O segundo sucesor do vínculo vai ser Fernán Díaz de Portugal, que a maiores vai comprar 7 hectáreas máis e vai reforzar ese vínculo que conocemos agora da Casa de Covas. Vai comprar nos Reis, na Área Longa, na Saira, en Meaos, Cadoira, na Rebolada, en Traleira, en Abelaira, en Castro de Lois e en Portugal. Entón, a Casa de Covas vai ser dirixido polo vínculo hasta máis ou menos cando se suprimen os vínculos por 1850. Hai un dato importante que ven Basilio Rodríguez, que era do lugar do Estampo, foi emigrado en Matanzas, aí xa ven os cartos de elección. Pilla con cartos de Matanzas, deu un campanazo, casouse coa señorita de Covas. Ele era un emigrante, ele era os cartos, e como pasa agora, a señorita de Covas era a extensión, era a que tiña o prestigio. Entón, a maioría das terras fora deste vínculo que as comprou foi Basilio. Este Basilio, e máis a extensión, non eran os titulares do vínculo. O vínculo que iba a declarar a Victoriano Pillado, que foi o que fundou a fábrica de San Antón do Porto. Entón, eles fixeron unha casa que é hoxe na Casa de Covas en Ribadeo, na rúa San Roque. A Avatares do Destino quixo que morreu Basilio Rodríguez, o que era o lugar do estanque, e morreu Victoriano. Entón, a Casa de Covas seguiu mantendo todo ese núcleo sin partir hasta os anos 60 que partiron os primos de Carolina. O poder da Casa de Covas era non foron vendedores hasta os anos 60, tiñen moitas terras e moitas propiedades. Para falarnos das propiedades que tiñen, vamos facer unha referencia das casas. Chegaron a ter en Nois 22, 23 casas. Vamos facer unha pequena relación para que vexades das casas vellas que había tantas eran da Casa de Covas. Na fábrica de San Afonso tiña dúas vivendas, no Porto tiña a de Emilio de Marrubi, a de Demetrio de Marrubi, a do Xulián, que é de Piano. En Cabanas tiña a casa dos Xarretos, onde estaba o Buino, a de Alicia do Peseto, a
a de Camilo Navarrosa, o lugar do Estanco, a de Toño de Emilio, a de Xusto, a dos Carraos, a Casa de Covas e a Casa do Caseiro, a Casa do Blanco e Mas Alemanha, que é o Cabo do Lacarexo, a Casa da Amadora, o lugar do Piñeiro, a Casa do Oliva, a Chousa do Amante, a Casa do Logarexo de Trasmonte, a Casa do Mariano, a Bella e a Casa do Ambrosio de Brea. Fijádemos as casas vellas de nós canto tiña a Casa de Covas. Outra casa importante é a Casa de Fontao. O primeiro conde de Fontao, José María Moscoso de Altamira, foi o maior comprador de bens desamortizados na provincia de Mondoñedo, na antiga provincia de Mondoñedo e máis ao norte da provincia de Coruña. Pero a relación de Fontao con Nois Vente Vello, os señores de Fontao xa foron os armadores do porto de Nois. Entonces, dos lugares que tiñen Nois, ningún foi comprado na desamortización, xa viñen de antes. Fontao tiña arrendado, tiña tamén terras aforadas, pero tiña sobre todo arrendados. Pero estes arrendamientos casi eran perpetuos, casi eran como un foro. Teño unha relación de caixa de 1845, en el lugar de Carnacide xa aparece o apelido Álvarez, no lugar novo xa aparece o apelido Sisto, e nas Coruxeiras xa aparece o apelido Durán, en 1845. A parte deso, tiña eso. No 1921 morre o terceiro conde de Fontao. Entonces os seus fillos, José Moreno, conde de Fontao, e o seu irmão Alfredo, conde de Santa Marta de Bavío, van sacar a venta estes lugares que tiñan en Nois. Hasta esa época, os señores de Fontao non veraneaban en Fontao, Fontao estaba medio abandonado. Veraneaban no Pazo do Casal en Santa Marta de Bavío, en Bermonzo, na provincia de Coruña. Entón, ao morrer o seu pai, dividen. Entonces, aquí ven o conde de Fontao, facendo honor ao seu título, restaura Fontao, e van coller a plantar, van vender os lugares que teñen en Nois, que é o lugar de Carpacide, o lugar novo, o lugar das Coruxeiras, o lugar de Cabanas, o lugar da Torre e o lugar do fondo de Nois. Van destes lugares para restaurar a casa, e poner a casa, a decentar a casa, e máis van ser pioneiros, van ser os primeiros que van poñer a producir a fraga. A fraga estaba a Montebaixo e Esquilmos, van poñer a fraga a producir e son os que van plantar pino. O lugar de Carpacide compran os Carpacide, os Álvarez, o lugar novo que non levaba era Robustiano Sisto, que era fillo único, estaba recién casado, non pode facer frente á compra, e que non vai comprar vai ser o seu sogro, o Caseiro de Covas. O lugar das Coruxeiras vai a comprar Durán. O lugar do fondo de Nois, que é onde está agora a casa onde vendeu María Luisa, naquelas casas ali no fondo de Nois, ali unha antigua casa. Ese lugar que non vai comprar, levan os Duráns, pero que non vai comprar tamén, que volvemos aos campos da emigración, é Claudio de Durán. Claudio de Durán vai comprar esa finca, e a finca onde está a casa de Claudio. Esas eran terras do lugar de Fontao. E o lugar de Cabanas compran os Teixeiras, e o lugar da Torre levan os Carpacides. Eles non poden facer frente aos dous lugares, e van falar coa casa de Covas, e quen non compra vai ser a casa de Covas. Eu teño falado cos de Covas, aos labregos custou sangues de unha lágrimas comprar estes lugares. O que facían era moitas veces vendían fincas de fora, como podían, para irse quedando co corpo hasta que iban equiparando. O sea, os labregos custou moito chegar. Sin embargo, a casa de Covas dicen que foi unha ganga, que os vendera moi barato. Fixadevos a diferencia. Con estes lugares, o conde que vai sacar a estes lugares vai dar a cada lugar 2 hectáreas, desde o alto do Castrillón hasta ao chao de Teife sacaron línea recta, e a cada lugar, agora está todo dividido, pero a cada lugar deron 2 hectáreas de terreno. Na plantación da fraga, maioritariamente plantou na xente de Nois e máis xente de Moucide, porque o
o encargado don Víctor Llán era de Moucida. Entón, os que se encargaron de facer a plantación da fraga foron os noixos de Moucida. Outro lugar é o lugar de fiscal, un vínculo tamén creado no 1572. O lugar de fiscal ten un escudo que está na casa, está pegado onde nace a fonte, pegado aí, hai un escudo aquí precioso, guardado por silvas bueno, sí, a ver, o vínculo foi creado por un coenco da Catedral de Mondoñedo, Lope Martínez de Praveo. Eu non sei, Praveo, coincido, non quero dicir que sí ni que non, pero bueno, o fundador, un dos fundadores, os tres amadores do Porto de Nois, un era Conde de Fontao e outro tamén apellidaba Praveo. Non sei se ten que ver, se pode ser. Este lugar fiscal tamén foi comprado por Ramón López Álvarez, conhecido por fiscal, tamén con cargos de emigración, polos anos 20 e 30. Vamos a falar do lugar da Baesta. O lugar da Baesta foi comprado en 1928 por Vicente Díaz del Río, emigrado por Godoy, Argentina, e o seu irmão Ramón Díaz Río, emigrado en Buenos Aires. O lugar da Baesta era un sulforo, o sea, que levaba o lugar da Baesta non eran estes dous señores, os amantes, era Moreda. Moreda non lle fixo frente á compra e compraron estes dous señores en dereito no seguinte lugar. Compraron a Xeón de Mondoñedo, que era Encarnación Varela Cordillo, de Mondoñedo, era ese lugar. Pero, a súa vez, no 1904, esta señora, Encarnación Varela Cordillo, comprara o dominio directo a José Zagonén Esclavijo, que era un teniente de navío de Ferrol, o que nos dice claramente que este foi un bien foral que debeu ser comprado na nesa notificación por este señor ou ascendientes deste señor que nada tiña que ver con nós. Despois, nos anos 50, o sobrinho de Ramón, Cándido Díaz, comproulle a seu tío en Argentina mitad do lugar. Entón aí se dividiu o lugar da Baesta, para entenderos, a casa de Moncho do Amante, quedouse Vicente do Amante con ela, o Saleiral quedouse Cándido, e os Ledos, este lugar tiña os Ledos, partiron a mitad os Ledos, mas a casa onde vive Jaime do Carrao foi partido a mitad. Outros que tamén tiñan moito nois eran os Cantes, moitas fincas. Eladio Canterrío era médico. O interesante é que en 1960 os seus fillos, Antonio, José Luis e Baselario, van facer, nos anos 60, unha venta masiva de terras e prados regadíos. Non sei se con estes cartos, pero con unha venta premeditada de prados regadíos e terras, e a súa vez eles están comprando, por exemplo, en San Salvador, en moitos sitios, grandes propiedades de monte. Os Cantes venderon todo o que puderon, e nós, as terras, os montes plantados, foron os primeiros en plantar en nós ordenadamente os eucaliptos, en nós, e tiñamos o lugar do Coi, a casa de Feliciano, a casa de Antonio de Amelia, a casa de Xoquín, e a mitad do lugar de Villapoi, que son lugares, por moitas terras sueltas. Outro xente que tiña moito de nós era a Fundación Martínez Otero, os esposos Eliseo Martínez e Pilar Otero. Eliseo Martínez era o segundo apellido, era Pillado, era primo de Victoriano de Covas. No seu testamento deixaron a crear unha fundación, a facer un colexo de nenos, un colexo de nenas a Narso Silva. Por estes bens, un largo pleito, os familiares de Pilar Otero. Ao final ganouse, nos anos 40 a fundación empeza a sacar en subasta os bens que ten, tiña casas na Coruña, uns bens imensos, moitas fincas en Foz, casas na Coruña, na calle San Andrés, entonces sacan subastas, de invento o colexo, tiña moitas fincas inmensos. Outro xente que tamén tiña, non tiña moi estudiado, de a miña amiga Genara, son os Olveiras. Os Olveiras, eu teño documentado 3 presbíteros. Os Olveiras están moi relacionados con Brea, pero no último testamento que deixou Genara
Brea xa está moi dividido. Xa, eles onde o último Solbeira, o último presbítero viveu na casa de Ginesa, no Tropezón, na casa de Teresa, iso é a última casa que tuveron o último presbítero Solbeira. Teño documentado Solbeira, Francisco Solbeira, polo 1732, é un presbítero que aparece no catastro de Ensenada. Polo 1800 hai Luís Solbeira, tamén presbítero, e o último Solbeira, que daí onde ven o Tito Leopoldo, Genara e toda esta xente, é Juan Nicasio Solbeira. Estes tiñan, así fala tamén como uns bienes vinculados, así, bueno, o que está claro é que todo a que é a costa, chaman os montes da costa, daquela non fala ainda dos montes da capilla, o sea que a capilla ten que ser posterior ao 1800, se non é. A capilla de Brea ten que ser posterior ao 1868, porque daquela cando se fai a tarsixa deste Solbeira fala dos montes da costa, non fala dos montes de Brea, entón estaban os montes da costa, na Rigueira e no Covelo, tiña como unha especie de vínculo, tamén tiña bastantes propiedades, en Brea, pero xa ficas máis pequenas. Outra propiedade que tamén é importante é Chousa de Val. Chousa de Val foi comprada por patrocinio e pago Arias por o ano 1940. Esta a Chousa de patrocinio de Arias, pero é moi das súas fincas por fora. Isto era dos Bengocheas de Ribadeo. E nos dicese moito Bengocheas, dos Bengocheas de Ribadeo. E tamén comprou, a patrocinio foi quedando co gordo, máis que puido, pero vender non tiña moitas fincas por fora que foron vendendo. Ben vez que fomos referenciando moitos cartos da emigración, aquí foi cando os labregos se puderon facer, xa tiñan un carto de emigración e se fixeron, foi cando se compraron grandes fincas e moitos dos lugares de nós. Moi poucas veces se fala de emigración, pero moitos emigrantes tamén, a primeira emigración que ensiba, tamén era quen tiña algo do país. Eu teño documentos vellos que fala de emigrantes que se foron, masenas, e que venderon fincas despois, que volveron aquí, antes a primeira emigración non había retorno moitas veces, e que venderon fincas. Quero dicir que os primeiros emigrantes, corroborando a teoría de Cargas de Martiño, os primeiros emigrantes non é que tuveran moito, pero xa tiñan algo para poder vender, por lo menos para pagar a pasaxe. Non nos vou relacionar nas casas, pero aquí sigue entendo os Reimondes, na casa Xulián, Reimondes, os Pérez de Mel, os Canouras, quero dicir, todo nós, non, pero moito de nós era de xente de fora. Falase moito de que estes vínculos foron comprados aos campesinos de malas maneiras. Mira, antes, como é parecido agora parecemos que somos, antes estaba todo inventado, antes o que había chamábase retroventas ou recobración. Un campesino, cando tiña cartos, cando tiña unha enfermedade moitas veces, tal, o que avalaba era coas fincas que tiña. Evidentemente, se non un contrato, como agora unha hipoteca, igual estipulábase a tantos anos, que se non devolvía, que se quedaron coas fincas, sí. Que ou puide haber casos que se quedaron con fincas de labregos e con malas cousas, sí. Ahora, o que quero que quede claro é que iso é residual, un porcentaje moi pequeno, vale? Baixo o meu punto de vista, Bueno, outra das cousas que vou falar, isto xa respecto á terra, é dos prados regadíos, a importancia dos prados regadíos. Os prados regadíos foron sempre unha fonte inagotable de conflitos. Casi todos os conflitos, ou os conflitos que non son por dereitos de auga, a auga era moi importante. Por que era moi importante a auga? Porque cando non había nin piensos, nin forraxes, os que rodados regadíos eran os que lograban manter o gado de inverno. Entonces, os dereitos de auga sempre foron un follón. Despois do mes de agosto, parábase de regar os prados e regábase o maíz. Vese nas fincas, as entradas e saídas, na de Salgado, na do Coi, nos pueblos que nos taparon os huecos por onde entraba a auga, onde se regar o maíz. Aquí regábase o maíz. O cauce do pequeno rego do rego da lagoa, xa xusto ao nacer, sale un cauce que vai para a casa de Brea. As casas de Brea pillan auga do rego San Xulián. E hai uns montes, ou tamén os Felitos, que se chama o Rigueiro. O sea, está claro que o Felitos se regou. Hai unha charla, fálagos da importancia da auga. Más para baixo está Río Longo,
o rigueiro, aproveitábase calquera agua que viña o rego de Faro, a rega, aquí nas Teixoiras. Quero dicir que isto que a agua era moi importante e moi valiosa. No pequeno rego da lagoa teño constatado había 6 muiños. No catastro de Senada falanos de 3: unha regueira dos señores de Fontán, unha barrosa de Sebastián do Sisto, que moían medio ano, e outro no Porto, que era de Isidro da Riba, que moía as 3/4 partes do ano. Isto fala o catastro de Ensenada. Despois eu vi que posteriores ao catastro de Ensenada de 1753, hai en Cabanas 2 muiños, unha casa de Vitoriano, que ten de Covas, e outro por detrás da casa de Teresa, que era dos Olveiras. E había outro, sin lugar a dudas, por tanto, o mínimo dice, no fiscal, hai unhas terras que se chaman Traluguín. Entón, no pequeno rego San Xulián, 6 muiños. As augas, se vos fijades a importancia das augas, unha que respetou moi ben as augas foi a vía. A vía do tren é o trazado se idealizado xa de moito antes, pero bueno, o trazado que nos expropiou é de 1934. E podese ver como os sifós da vía, para pasar a auga pola vía, respeta perfectamente a auga. Non están os sifós do rego de Mogaritos, os sifós aquí en Candín para coller as augas do Faro, está o sifón aquí detrás da casa de Toño de Manín para recoller, porque a casa de Vado tiña dereito de auga para beber, non para regar, pero o sifón respetado xa está detrás da casa de Toño de Manín. Depois da casa de Kiko hai outro sifón, porque nas Teixoeiras parteuse o río e baixa, despois unise na casa do pueblo de San Mil, nas Teixoeiras cruzouse o río para poder darle auga á casa de Niñito e aquí as casas dos Manís e todo este burgo daqui por a casa do maestro. E volves a unir na casa do Coio. E despois está o Amido que cruza o río e máis variante o Alameda dos Sifós que aproveita todas as augas de Covas. Vou comer o pulo que non puedo. Bueno, para rematar, xa non vou falar dos casos máis, vou falar do monte. O monte, a superficie do monte antes era moito máis pequena que agora. Antes estaba a monte, tiña aí trazado, estaba a monte, vamos, o que non podía estar a outra cousa. Aproveitábase o máximo. Había unha fila entre os labradíos e o monte de soutos. O souto vello, o soutinho, o souto de Cadoira e o souto de Covas facían como división entre o que era o labradío e o monte. Despois estaban vamos falar dos montes que fala no catastro de Ensenada, estaban os montes privados, que eran poucos, pero había montes privados. Está claro, por exemplo, estes outros eran privados, sobre todo os castaños, en principio eran privados, cada un facía referencia ao seu castaño. Despois, privado, por exemplo, era o monte de Covas, xa vos dixe que estaba no vínculo, eso é o monte privado. Pois estaban os montes de Voz, fálase moito dos montes de Voz. Os montes de Voz, no principio tamén foron montes abertales, están ligados a barrios ou a lugares. Por exemplo, un monte de Voz clarísimo é os montes de Brea. Está o monte comunal do Faro e está o monte comunal da Lagoa. E no medio está cortado, porque están as casas de Brea. Entón, eso no origen está ligado ás casas de Brea e a familia Solveira. Hai eses montes de Voz que despois foron privados, pero eso tamén está clarísimo que foron os montes de Voz. Despois, no catastro de Ensenada xa fala dos montes cerrados. Estes son montes que xa, naquele tempo, no 1700 e pico, xa foron cerrados e incorporados a uso propio. Por exemplo, hai un cerrado en Montecielos, hai cerrado no Couto do Castrillón, estes xa se iban cerrando. E depois están os montes baldíos. Por as beiras dos camiños eran máis... Curiosamente, deixaban a beira dos camiños máis monte. E depois estaban os montes alertales, que
que eran moito máis extensos que agora. Eu teño catalogado polo Catastro de Ensenada como 100, 105, 110 hectáreas de montes agropecuarios. Agora creo que 50 ou 40. E despois tamén nos fala no Catastro de Ensenada dunha dehesa de Subrestar el Rei, que era unha dehesa que había os Borbós crearon unhas dehesas reales para plantíos de carballos para abastecer de auga para abastecer de madeira a Armada. Estaban situados cerca do río e con un acceso fácil aos portos. Para situarnos os de Lois, o monte ese real da Armada é o plantío. O plantío, no Catastro de Ensenada, fala de 20 ferrados, está identificado como que chamamos o plantío. Iso era un monte comunal e foi aportado para fornecer de madeira a Armada. O resto era monte raso, estaba ligado ao cultivo do toxo. Cada 15 ou 20 anos cavábase e facíase a loza e collíase unha colleita, isto os vellos sempre se ten que dar conta, e facíase unha colleita de trigo. O proceso de atalar e de incorporar montes as plantacións particulares vai ser un proceso lento e continuo. E unha porcentaxe moi alta de isto levaron a cabo campesinos. Non vos firarvos porque xa deixaron de lado fai moitos anos o proceso productivo. Un real decreto de Primo de Rivera de 1923 ven a regular as rotulacións chaman rotulacións arbitrarias. Podíase, igual que o fixo ahora Rafael mismo, pois igual, podías legalizar hasta 10 hectáreas pagando un xusto precio. Os campesinos con menos bens e menos tal podían legalizar con uns pagos moi pequenos hasta 1 hectárea. De aí ven as parcelas que había no coto nálogo casi todas tiñan por medida 1 hectárea, ven por aí. No ano 1960 o alcalde Bertrand Veiga de Foz, para regular, tamén como dice, a situación de feito existente, vai escribir no rexistro da propiedade baixo o título de posesión inmemorial ao amparo da lei hipotecaria 27.02 do 46 do artículo 206 a finca 5.502 da Lagoa e a finca 5.501 do Faro. Estas fincas van a estar perfectamente delimitadas, pero aquí os poderes públicos non actuaron de forma arbitraria ou non de forma moi neutral, porque non respetaron, foron collendo por onde les pareceu, non respetaron parcelas que estaban legalizadas pola lei do 23. Noutras parroquias, por exemplo, foi moi común partir os montes comunales, entón non foron os poderes públicos non foron moi neutrales. Nesta mesma data foi cando se fixo o consorcio cos veciños de Nois que tiñan montes que, a titular a distinta superficie, puxose igual valor e adjudicouse a cada un a finca que xa tiña. Nos anos 90 rematou o consorcio e houve un longo pleito entre os veciños e os consorciados e o Concello. No ano 2006, o Xurado Provincial de Montes clasificou estes montes como montes veciñais en man común. Pero que ainda que no 1960, como vos dixo, os límites estaban perfectamente claros e definidos, ben sabes como dicía George Orwell en La rebelión en la granja, todos somos iguales, pero uns máis iguales que outros. E aquí tamén na parroquia pasou que o monte comunal do veciño era máis comunal que o do. Entón, a clasificación que daron foi así de unha forma un pouco chapuceira, salíronse dos lindes marcados, deixaron montes que sí que estaban dentro fora, bueno, non sei como quedou iso, pero isto é a historia dos tres da terra, do labradío, o sea, do labradío, do regadío e do monte. Pero bueno, non só mirar para o pasado, tamén nos podemos mirar algo para o futuro. E agora o futuro de nós parece ser que é uso residencial. Seguimos en un plan urbanístico, tamén é un problema
está un plano urbanístico sin definir. O problema que ten agora aquí a terra é libre concurrencia. O paisano logo pode poñer a súa terra uns eucaliptos, pode poñer unha casa, pode ter unha nave industrial, quero dicir con isto que non están definidos os usos. Para min, ese é o problema, debíamos ter o plan, esa cosa dos políticos, debíamos ter un plan definido xa dos usos da terra. E outro problema, non o problema do minifundio dos montes, non é o problema do minifundio, é a xestión que estamos dando ao minifundio. O minifundio non é malo en sí, o malo é a xestión que estamos dando. As máquinas dos maderistas cada vez son máis grandes, unha máquina corta unha media de 500 toneladas á semana, entón o que hai que fazer é acomodarse a iso. Se non parece a mí, non me estou engañado, se non se fan as oficios fortes de propietarios, se non se vende conxuntamente a madeira, podemos correr o risco de unha finca non val nada, e que pequenos propietarios que vayan comprando e que se vayan repetindo a historia e que volvamos ao mismo, que volvan a grandes propiedades de 4 e volvamos a repetir a historia. Isto é cuestión de dicir, para calquera dúda que teñades, eu con isto me cocho. Agora é o momento de facer preguntas, se queredes, claro. E se se respondelas. Eu queria fazer unha pregunta. Canto é o terrado aquí? Os inflados son 714 metros cuadrados. 600. O segundo máis grande de Galicia. O grande de Galicia é Xove e Cerro 720. Sí, había unha cousa que non me quedou clara cando comentabas isto dos montes dun hectárea. Decías que, vamos, que como a xente con montes de adaptado comentaxe aí, decías Sí, no, que todo o que non me queda claro, decías que unha vez, bueno, partías que era, vamos, eras propietario de feito, non de dereito, entonces que se sacou a norma e se legaliza como a boca activa. Creo que quería que explicaras como é o concepto. vamos a ver, eso foi unha lei que sacou o Primo de Rivera en 1993, como unha amnistía fiscal. Entón, puñeu uns límites. Podía ser o máximo que se podía legalizar era hasta 10 hectáreas. Aí había que pagar un xustiprecio, que estaba tasado, pero despois deixaba, pensadas como fan as leis, que para xente de poucas rentas e tal, casi pagando moi pouco, unhas pequenas tasas e tal, pero pasa, só podían legalizar unha hectárea. Si, pero non consigues a propiedade de feito. A ver, eu entendo que había montes que eran unha verdade. E se a propiedade de feito era, se tú estabas levando, quedaba xe legalizado. Sí, pero as propiedades forestales non significa que eran unha verdade, verdade? Sí. Iso foi terreno, o Bertal foi se comendo terreno pouco a pouco. O Bertal foi se comendo terreno pouco a pouco. De feito, a misma dehesa real estaba en terrenos antes adaptables, a mirada onde está aquí abaixo. Iso xa foi comido ao Bertal. Cada vez máis, cada foi así. Unha preguntinha máis? Pois entón vamos ter que comer biscoito. Moitas grazas por vir. Agardamos ao seguinte ano que teña outro traballo Antónico.